Aínda que era algo xa agardado, cabeza de lista do Partido Popular de Boiro para as vindeiras eleccións municipais será Fernando García Diéguez. Na súa presentación estivo arroupado polo presidente e o secretario provinciais do partido, Diego Calvo e Evaristo Ben, respectivamente, pero tamén por numerosos alcaldes e representantes do Partido Popular na comarca. Despois de agradecer a confianza depositada nel polo partido, esbozou na súa intervención os principais puntos do seu programa, marcándose como a principal obxectivo mellorar a actual situación económica do concello. Hoxe o goberno de Boiro novamente é un caos no económico. E todos sabemos que cando unha casa non ten orden nas súas contas, a mesma non pode estar ben gobernada. Nentes sintes, o concello ten 3,5 millóns de facturas pendentes de pagar, moitas delas a algún de vos. Logo dirá Martiño que eu teño máis información que el. Non sei se teño máis, pero preocupo en obtela, preocúpome en saber como está o meu concello, preocúpome en saber se se pagan aos nosos proveedores, preocúpome se os nosos empresarios cobran as súas facturas a final de mes. Pola súa banda, Diego Calvo destacou as cualidades do novo candidato, disposto a axudar e escoitar a veciñanza. Nun discurso moi crítico co actual goberno municipal, presentou a García Diéguez como a mellor opción posible para recuperar unha alcaldía que, segundo él, nunca deberon perder. Llevamos unos cuantos años en los que ha desaparecido la gestión del ayuntamiento. Lo principal ya no es estar en los problemas, sino que es estar a lo mejor en los periódicos o estar en las noticias haciendo ruido o haciendo más tal, pero lo que es el día a día y lo que es la gestión, lo que son los problemas de los vecinos, ahí no tenemos gestión, no tenemos alcalde. Y yo creo que es el momento de recuperar eso, porque no se pueden seguir perdiendo oportunidades para un ayuntamiento como Boiro. García Diéguez traballa xa na configuración da que será a súa lista e tamén do seu programa, co reto de chegar de novo á alcaldía.